Show cookings, degustacións, maridaxes, catas e concertos. Todo isto é Espop, a nova marca coa que Cambados non xira as súas xornadas centradas nos escumosos de Rías Baixas. Trátase dun produto de alta calidade cada vez máis demandado entre os consumidores que pro Concello compre seguir promocionando. Queremos seguir impulsando e promocionando os viños da denominación de orixe Rías Baixas. Apostamos por este produto en auxe para darlle unha publicidade como fixemos hai uns días en Fitur e agora pois no mes de febreiro, 14, 15, 16 como faremos nesas xornadas de viño espumoso. Será, como decía, a 8ª edición, pero levan un cambio de rumbo. A 8ª edición destas xornadas non só trae unha imaxe renovada, chega tamén ateigada de actividades vinculadas ao produto estrela e tamén de música. Vamos a ter varias salas habilitadas, unha sala que llevamos a chamar unha sala inqueda, onde vamos a dar pois uns cursos para hosteleros, cursos para os adegueiros, para o público en xeral, e despois vamos a ter unha sala de catas e maridaxes onde vamos a facer unha serie de show cookings, tanto para adultos como para nenos. E así mesmo, bueno, digamos na sala principal de Peña, vamos a facer a maridaxe con música. As propostas musicais sucederánse ao longo das 3 xornadas do evento. Polo Espop tamén pasará o prestixioso catador francés Philippe Chesco, encargado de facer charlas destinadas aos profesionais do Concello. Outra das conferencias programadas correrá a cargo de José Luis Aragunde. Fará un percorrido polos outros espumosos do mundo. Voy a hacer un pequeño recorrido por otros espumosos del mundo. Esto ya va a ser un poco más popular para que la gente que le gusta el mundo espumoso y quiere probar otros espumosos, aparte de los que va a estar probando en la feria, pues pueda venir y ver que otras formas, con otras uvas, otras variedades, con la misma elaboración, pero en otras zonas del mundo, ¿no? Entonces eso es un poquito dedicado a eso, hosteleros, a profesionales o bodegueros y pues a que cualquier gente amante del vino que pueda venir aquí a disfrutar pues del vino espumoso. As xornadas vanse celebrar no Salón Peña.